Yes, I was born to take care of you every single day. I was born to love you with every single beat of my heart. Yeah. A que ollan nas imaxes é a Orquestra Funchal Pública, unha das mellores orquestras portuguesas, e será a actuación estelar da terceira edición da Festa da Xuventude de San Martiño do Mato. Unha verbena onde ademais haberá premio para o mellor disfraz. Virá Funchal Pública e Stereo Show, Music Show. Bueno, teremos un montón de historias, disfraces, non sei, hai 100 euros para o disfraz máis original. O xurado será unha das orquestas, non sei, xa falaremos despois ali in situ do tema, e teremos, non sei, unhas 7 horas de música ininterrumpida, en directo e de calidade boa. O Festimato 2011 celébrase o 5 de marzo a partir das 11 da noite ata altas horas da madrugada do día seguinte, así que a festa está garantida. Xa creamos evento no Facebook, metemos publicidade por todos os lados e esperamos que veña moita xente. Ademais, hai que animarse, que hai 100 euros así a lo tonto poden caer eses 100 euriños aí ao disfraz máis original. Polo que a organización, que corre a cargo de Sandra Calviño Moure e Mónica Ledo Iglesias, animan aos telespectadores a que acudan o 5 á terceira edición do Festimato. One heart, one soul, just